O delegado territorial da Xunta na Coruña asistía á apertura do obradoiro de emprego conxunto entre Noia e Lousame. Os dous concellos volven a apostar polo desenvolvemento en común desta acción formativa, que beneficiará a 20 alumnos e que nos últimos anos acadou altos niveis de inserción laboral. Dicir que é unha oportunidade enorme o obradoiro, tanto para os alumnos que estades aquí, para todo o profesorado, a orientadora, o director do obradoiro que nos acompaña aquí na mesa, e, por suposto, os alumnos teñen que aproveitar ao máximo, porque poden aprender unha profesión ao mesmo tempo que poden tamén, pois, os que non teñan a titulación que necesitan para acceder a outros módulos, pois, acadala no obradoiro. Pola experiencia dos últimos anos estamos convencidos de que a parte da actividade formativa daqui desa ter a oportunidade de disfrutar os alumnos e sobre todo tamén esa experiencia práctica que busca como objetivo final pois a incorporación ao mercado laboral de moitos ou moitas de vós, fundamentalmente en base a esa experiencia práctica temos verificado que ao longo dos últimos anos outros compañeiros vosos que foron alumnos de obradoiros anteriores, pois finalmente unha parte importante lles foi moi útil esa formación non só no aspecto profesional, sino incluso tamén no académico. Ademais do importante esforzo inversor que realiza a Xunta, en concreto inviste neste obradoiro máis de €500.000. O delegado destacou a colaboración dos concellos na súa xestión, sen a cal non sería posible a súa posta en marcha. Son os concellos os que fan o proceso de selección, os que nos axudan cos seus técnicos de emprego, os que elixen o profesorado, os que nos prestan as instalacións, en definitiva, calquera incidencia que hai tamén a solucionan. Para a Xunta de Galicia, pois, por suposto, esta é unha colaboración inestimable. Os alumnos recibirán formación teórica e práctica nos módulos de conservación de montes e xestión forestal. Durante os 12 meses de duración disporán dun contrato remunerado e o seu remate o terán o certificado de profesionalidade válido en toda España.